Inda que boa parte da programación cultural de todo o ano está dedicada á exaltación da figura e obra de Carlos Casares, o Concello vén de presentar unha serie de actos para homenaxear o autor protagonista das letras galegas. Carlos Casares é este ano protagonista e todo o que fagamos é pouco para conmemorar tan insigne figura literaria a que tanto aportou o bagaxe cultural da nosa cidade de Ourense. Eses actos comezan o venres 12 coa representación no Auditorio Municipal de Os Mortos daquel verán de Talía Teatro. O luns seguinte haberá proposta escolar na Praza de San Martiño con Raquel Queizás. O martes 16 será o día grande co acto institucional no Concello e o concerto a cargo da Real Filarmonía de Galicia. Alégrome fundamentalmente de que moita da programación este dedicada aos nenos porque o futuro da nosa lingua, da nosa cultura está centrada nos nenos e Carlos así o entendía porque parte da súa literatura foi orientada aos máis pequenos. Moitas gracias, polo tanto, por esta programación e que teñamos un ano de Carlos Casares moi frutífero para o relanzamento da cultura e da lingua galega. Esta cidade rinde unha homenaxe moi sentida a quen sempre levaremos no noso corazón, que é Carlos Casares. Creo que Ourense vai saber estar ao lado de Carlos Casares e que vai a darlle ese pouquiño cariño, que lle pode devolver ese pouquiño cariño do tanto cariño que el nos deu, sin embargo, como cidade.